En Castro de Rei encontrase o único taller en todo o ámbito estatal que actualmente fabrica recambios para motos de marcas españolas antigas. De xeito totalmente artesanal, elabora centos de pezas distintas con ferramentas que a súa vez son auténticas antigüedades. No seu taller de Duancos, en Castro de Rei, José Novo elabora de forma totalmente artesanal réplicas de recambios para motos españolas de entre os anos 50 e 80. Son pezas como tubos de escape, cóvados ou variñas de freo, que do outro xeito serían imposibles de atopar, posto que actualmente só el as fabrica. De feito, na súa tenda en liña recibe pedidos non só de todo o ámbito estatal, senón tamén de distintos países de Europa. Para darlle un servicio á xente que non encontra as pezas no mercado ahora mismo porque deixáronse de fabricar e a xente, se non houbera xente como a min, que xa hai pouca xente, non se poderían restaurar as motos porque non hai pezas. Para elaborar os recambios, este artesán das motos antigas válese de ferramentas que tamén son antigüidades. É o caso dun torno metálico, dunha prensa datada para acuñar pezas ou dun trade de columna que dera servizo nunha fábrica de armas. Por exemplo, a fresa, trouxémola tamén dunha escuela taller, da Lo da Coruña, o taladro veu dunha fábrica de mantenimiento dunha fábrica eléctrica tamén. Solemos, se podemos, comprar ferramentas tamén un pouco antiguas porque nos gusta conservar esas ferramentas e que non vaya todo para a chatarra. Grazas ao traballo de José Novo, tamén coñecido como Sarria, moitas motos antigas de marcas históricas como Bultaco, Montesa ou Osa poden seguir funcionando a día de hoxe.